Comisión Informativa de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente previa ao pleno ordinario do mes de abril. Señor secretario, temos quórum? Temos quórum. Moi ben, moitas gracias. O punto número 1, acta anterior que é correspondente á ordinaria do día 15 de marzo de 2018. Algúna cousa que modificar ou aprovámola por unanimidade? Moi ben, moitas gracias. Punto número 2, moción do Grupo Socialista sobre o plan reitor do Parque Natural Baixa Limia, Serra do Xurés. Ten a palabra pois, o Grupo Socialista para defender a moción. Moi ben, boas tardes. Vou a dicir aquí unha reseña personal miña, donde a Xunta de Galicia sempre, desde fai moitos anos que goberna, excepto 4 anos, xa sabemos, non nos digades que gobernou o bipartito, pero que a Xunta de Galicia ten moita costumbre de facer as normas e as leis sempre como fora todo propio. E realmente hai cousas que non lle son propias, como as mancomunidades de montes. E os montes en mancomún non son propios, non son da Xunta, teñen propietarios. Entonces, nesta reseña, quero manifestar que a Xunta de Galicia se quere resolver moito dos temas da problemática que hai na organización do monte, que ten que contar cos propietarios do monte. E vou ler aquí como está o tema no Xurés. Son moitas as circunstancias e a casuística polas que se chega á presente situación, destacando o abandono das tarefas de mantemento e conservación do espacio que noutras foron unha fonte de creación de emprego estable na comarca. Ademais, produciuse un abandono explícito de certos programas de conservación e dinamización do parque, tal como o programa Parques para Vivir, que tiña como obxectivo a mellora nas condicións da vida dos habitantes da zona. A isto engadiúselle o paro no programa de camiños naturais, sinaladamente dos camiños da Vía Nova de San Rosendo, que ben poderían servir de promoción e traer visitantes á comarca. A falta de iniciativas en materia da promoción do parque e da creación e dos equipamentos turísticos está a provocar que o Parque Nacional Baixa Limia Serra do Xurés teña apenas uns 5.000 visitantes ao ano, mentras que noutros parques con similares características a cifra aumenta ata 10 veces máis. Este abandono por parte da Xunta das súas competencias e responsabilidades para que o parque e para que a comarca provoque que estemos ante unha das bisbarras máis deprimidas do noso país, cuns niveis de envellecemento e falta de reposición xeracional arrepiantes. Por lo tanto, os acordos e as propostas son as seguintes. Solicitar da Xunta de Galicia que a elaboración do plan reitor do uso e xestión se faga dun xeito consensuado cos propietarios do territorio, cos concellos afectados e cos diferentes colectivos implicados na xestión responsable e sustentable do medio ambiente que se perceba neste parque. Segundo, solicitar que na redacción do plan reitor do uso e xestión se contemple como mínimo todas as zonificacións existentes respetando os usos e as costumes da poboación que pertenece e vive no parque, facilitando as súas labores tradicionais dentro dos límites legais que permite o parque. Terceiro, exixir que no plan se introduzan os mecanismos económicos financeiros necesarios para atallar as deficiencias anteriormente enumeradas. Cuarto, dar traslado deste acordo ao presidente da Xunta de Galicia, á Consellería de Medio Ambiente e á Ordenación do Territorio da Xunta de Galicia. Nada máis por agora. Moi ben, moitas gracias, Isabel. Algúnha intervención por parte dos grupos? Nada. Pasamos entón a votar esta moción do Grupo Socialista sobre o plan reitor do Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés. Votos a favor? En contra? Reserva?
Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, que é moción do BNG en apoio das demandas dos comuneiros do Parque do Xurés. Ten a palabra o grupo do BNG. Moitas gracias, Presidenta. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, esta moción pois, é sobre o mesmo tema da moción que se acaba de presentar ou que se acaba de explicar. Nós tamén compartimos pois, os argumentos nesta materia, como en moitas outras. A Xunta de Galicia actúa pois sin ter en conta e sin falar, xa non sin ter en conta, senón xa nin siquiera sin falar cos interesados, cos afectados. E nos plantexamos a respecto desto un acordo que sería que o Pleno da Diputación asumira como propias as achegas presentadas por as comunidades de montes da zona ao documento inicial do PRUX do Parque Natural. Esa relación de achegas van no escrito adxunto que vai ca moción, e son media docena de peticións que desde a Organización Galega de Comunidades de Montes Veciñais e Mancomún fan chegar á Xunta, que de momento ainda non tiveron contestación, e que se refieren a cuestións concretas á hora de redactar o plan de uso e xestión. Dicen que, na primeira, vou ser breve, resumilas, ler simplemente a parte máis importante. Deben ser consultadas as comunidades de montes titulares das serras que conforman o territorio, as súas opinións e propostas deben ser consideradas. Na segunda, din que o plan rector de uso e xestión debe conter unha descripción da estrutura da propiedade das terras que conforman o parque natural. O plan rector de uso e xestión debe contemplar un protocolo de actuación para casos extraordinarios de inundacións, catástrofes e incendios forestais. O plan rector debe contemplar un seguro de responsabilidade civil subsidiaria que cubra as comunidades de montes. O plan rector debe contemplar os usos permitidos con certas condicións e os usos prohibidos. Esta planificación significa que as comunidades de montes vexan certos usos hipotecados, e por eses usos as comunidades deben asumir en aras do ben común, deben recibir compensacións, e estas compensacións e a súa concreción tamén deben figurar no plan. Sería un erro contemplalas como gracias ou dádivas ou regalos, porque as compensacións na realidade non son senón unha xusta redistribución dos custes ambientais. E, finalmente, piden que o plan rector deba contemplar ou contemple que as comunidades de montes teñen que estar presentes en todos os órganos de xestión e decisión do Parque Natural da Baixa Limia, Serra do Xurés. Nos plantexamos que, como dixen xa, que a Diputación asuma como propias estas achegas. Eso sería o primeiro punto dos nosos acordos, e o segundo punto sería instar a Directora Xeral de Patrimonio Natural a deixarse en efecto a resolución emitida que foi publicada no DOGA do 21 de marzo, por que anunciaba a exposición pública e o documento de inicio do plan rector, que deixe sen efecto esta resolución e que se reúna cos lexítimos propietarios do monte para escoitar as súas demandas, aos efectos de aprobar un plan de uso e xestión consensuado que teña en conta non só os intereses da Xunta, senón tamén os lexítimos intereses dos comuneiros e comuneiras. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención por parte do grupo? Sí, Xavi. Bueno, eu teño que dicir que nós estamos de acordo co que defende aquí o presidente da Organización Galega de Comunidades de Montes. Estamos de acordo perfectamente con todos os apartados que pon aquí. Por suposto, que sempre defendeu e seguirá defendendo o tema as seguintes premisas: económico, ecolóxico e social. En eso estamos tamén de acordo. Moitas gracias. Alguna outra intervención? Pasamos entón a votar este punto, que é moción do BNG en apoio das demandas dos comuneiros do Parque do Xurés. Votos a favor? En contra? Reserva? Moitas gracias. Punto número 4, moción do BNG respecto da situación da depuración de augas residuais na provincia. Ten a palabra o portavoz do BNG. Moitas gracias, Presidenta. Ben, esta moción, na exposición de motivos recóllese un pouco detalladamente cual foi a historia da cuestión esta da depuración, da situación da depuración das augas nos concellos da nosa provincia, unha asignatura pendente despois de moitos anos e de moitas intervencións e de moitos millóns de euros investidos. Entón, nós propoñemos, falo en pasado porque o mellor xa propoñíamos que un destino moi concreto para o remanente de tesouraría
pendente o que nos quedou do exercicio anterior. E falo en pasado, porque despois da aprobación onte do expediente de modificación de créditos, pois o mellor eso hai que falar xa en pasado. En todo caso, nós non vamos a deixar de reivindicar esta cuestión para que se teña en conta, porque, como digo, é unha asignatura pendente. Eu creo que todos os alcaldes, e os que non somos alcaldes, e coñecemos un pouco como está a situación nos nosos concellos, pois non podemos máis que estar de acordo neso. E, bueno, nós o que solicitábamos era que con cargo ao remanente de tesouraría esta Diputación implementara unha liña de axudas específica destinada a mellorar a depuración das augas residuais e a que poderan acollerse todos os concellos que así o desexaran. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Unha intervención neste punto? Non hai intervencións. Pasamos a votar entón a moción do BNG respecto da situación da depuración de augas residuais na provincia. Votos a favor? En contra? Reserva? Moitas gracias. Punto número 5, mocións de urxencia, non me consta. E punto número 6, rogos e preguntas. Algún rogo, algunha pregunta? Sí, Nacho. Boa tarde. Hai unha especie de... Bueno, unha especie non. Unha lei que se está elaborando de carácter sanitario. Non sei se está aprobado ou non, descoñezo. Pero creo que ou se existe un borrador ou se xa foi aprobada. Como esta comisión de termalismo tamén entendo así, eu pediría a esta casa que a través dos servicios evidentemente xurídicos estudiase ben esa moción, porque como ben decimos moitas veces e como ben defende a presidenta, defende o presidente, eu tamén o defendo evidentemente, o termalismo é un recurso creo que importante, que ten que dar moito máis, pero que creo que esa lei que se intenta aprobar ou que se aprobou, non o sei, a verdade é que non o sei, non sei exactamente en que plazos está, que se estudie por parte dos servicios xurídicos se estamos a tempo de facer algún tipo de recurso ou algunha cuestión, digo, se fose o caso, que poida afectar aqueles que non son balnearios ao uso. Porque o que eu teño entendido é que se lle está, vamos a decirlo así, esa lei podría ser, entendendo que hai que tomar medidas sanitarias e todo o demais, eu de aí non vou a decir o contrario, pero que, entre comillas, pode beneficiar a uns e perxudicar a outros, explícome. Aquí as formas de entender o termal son moi diferentes, non? Só hai que ver as termas que temos na Chavasqueira ou no Tarizo ou as que nós temos en Presigueiro, comparativamente con outras que non son ni mellores nin peores, nin eu vou a discutir, pero que teñen outro tipo de recintos, outro tipo de forma de entender o termalismo. Por tanto, a mellor, as que non teñen os hotéis, non teñen eses complexos hoteleiros, pois a mellor teñen un problema añadido. Entón, eu pediría que se estudiase ben, por si, dende a Diputación, temos que facer algunha observación, ou aínda estamos a tempo, ou se pode facer. Porque a verdade é que a mí me trasladaron a preocupación, non sabría decir en que sentido, porque dende logo non son técnico, pero creo que é un tema que merece a pena estudiar. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias por recollémolo e miraremos a ver como está o tema. Algún outro rogo ou pregunta? Nada máis. Bueno, pois damos por rematada esta comisión. Moitas gracias.